Oye, non faltará ninguén por ser demasiado puntual, non? Vale. Bueno, por moi bo día a todos e a todas e moitísimas grazas pola vosa presenza. E hoxe, o 8M, Día Internacional da Muller, pois quero comenzar dicindo que este goberno aposta firmemente pola igualdade e conmemórase este día o 8M baixo un lema: seguimos con todas e para todas. E digo seguimos porque a existencia dunha sociedade con igualdade real e efectiva é todavía unha meta que temos que alcanzar. Facémolo con todas porque creemos que na búsqueda da igualdade non sobra absolutamente ninguén. Ao contrario, é preciso que máis persoas, máis visións e máis ideas se sumen para enriquecer este camiño e farémolo para todas, sexan como sexan, vivan onde vivan, pensen como pensen, porque, sinceramente, son o 52% da sociedade e a estas alturas non podemos imaginar ningún futuro sen igualdade. E este goberno, desde que tomou posesión, aposta e seguirá apostando pola igualdade como un espazo amplo, cómplice e aberto a todas e a todos, porque somos moi conscientes que sen igualdade real e efectiva entre homes e mulleres non hai nin dereitos nin liberdades para ninguén. Por iso, ao rematar a rolda de prensa, vos convido a todos que participedes nos actos que vamos a celebrar no hall, no vestíbulo do Pazo Provincial, donde a Susana Pérez Iglesias, a presidenta da Asociación de Empresarias de Galicia, será encargada de ler o manifesto e tamén teremos unha actuación de fillas de Casandra. Entrando xa en materia do que é a Xunta de Goberno que vimos de celebrar agora, decir que esta semana vimos de mobilizar 5,1 millóns de euros en materia de turismo, igualdade, reto demográfico e investimentos para concellos. Mais, polo miúdo, destinaremos 240.000 euros para o SICTEC, que é o Sistema Integral de Calidade Turística en Destinos. 323.000 euros para avanzar no programas máis xuntas de formación. 500.000 euros para o Hub sobre a fenda digital e a soidade non desexada no rural. Preto de 2 millóns de euros para que 10 concellos contraten persoal e impulsen investimentos. E, por último, outros 2 millóns de euros para a prestación do servizo de administración electrónica na provincia. E comezamos falando por calidade turística. En estes últimos días estamos celebrando reunións por todas as comarcas ou por unha gran parte das comarcas da provincia. Son reunións informativas para que se sumen ao Sistema Integral de Calidade Turística de Destinos, o SICTEC. En este sentido, hoxe, precisamente, aprobamos a prórroga do contrato para prestar o servicio sobre a implantación e desenvolvemento deste sistema SICTEC, cun orzamento de 240.000 euros. Terá unha duración de 27 meses e isto vai nos a permitir seguir avanzando na consolidación e ampliación dos establecementos e empresas adheridas a este sistema de calidade do Instituto para a Calidade Turística de España. E continuamos falando de digitalización e reto demográfico. E hoxe avanzamos no desenvolvemento do Hub para a loita contra a fenda digital e a soidade non desexada no medio rural da provincia de Pontevedra, que vai ter lugar en 5 concellos, na illa de Arousa, As Neves, Cuntis, Forcarei e Moraña. Trátase dun proxecto que ten un orzamento total de 500.000 euros e hoxe o que fixemos foi aprobar a lista de persoas admitidas e excluídas nas actividades formativas deste proxecto. En total son 89 as persoas que participarán no mesmo e se van a realizar 7 accións formativas dunha duración de 5 horas en cada un dos concellos. E un venres máis seguimos activando fondos do Plan Obras e Servicios da Diputación, o Plan Más Provincia. E hoxe aprobamos preto de 2 millóns de euros dos que se van a beneficiar un total de 10 concellos de menos de 50.000 habitantes. Esos concellos son a Cañiza, a Guarda, a Lama, Arbo, Baiona, Cerdedo Cotobade, Dozón, Lalín, Marín e Nigrán. Como nas semanas pasadas, pois nas notas de prensa
que vos achegaremos, pois irá información detallada. Pero, bueno, eu quero salientar que estes 2 millóns de euros tradúcense en algo máis de 1,4 millóns para que 7 concellos da provincia poidan facer investimentos, e isto enmárcase na liña 1 do Plan Máis Provincia. Logo, na liña 3, na de activación de emprego, pois estamos a falar de 575.000 euros para que 4 concellos contraten a 49 persoas desempregadas. E con respecto á liña 1, a de investimentos, salientar o caso de un concello, que é o da Guarda, onde terá unha obra financiada ao 100% pola Diputación de Pontevedra con achegas do programa PON 2030 e o Plan Máis Provincia. Trátase do proxecto básico de execución de reforma integral de edificios INDE, o bloque 1, que conta cun orzamento de máis de 1 millón de euros. E, como ven, pois seguimos avanzando, seguimos habilitando fondos do Plan Máis Provincia. No que vai de ano xa fomos quenes de mobilizar 9,5 millóns das diferentes liñas do Plan Máis Provincia. Outra cuestión que aquí ten que ver xa con a administración electrónica, no pasado mes de febreiro, o que fixemos foi aprobar un novo convenio para a prestación do servicio de administración electrónica a entidades locais da provincia, dotado con algo máis de 2 millóns. Temos dúas novidades ao respecto. Primeira, aprobamos os convenios de colaboración con 51 concellos, 6 entidades locais menores e 4 mancomunidades para a prestación do servicio. E logo, tamén o que fixemos foi aprobar o expediente para contratar o servicio de implantación, formación, soporte e mantemento da solución administrativa electrónica para as entidades locais da provincia, e o contrato terá unha duración de 3 anos. E quero ir rematando, pois, como comecei, falando de igualdade. En este sentido, quero anunciarvos dúas novidades. En primeiro, aprobamos o expediente de contratación para a execución do programa Máis Xuntas, que conta cun orzamento total de 323.000 euros. Como lembrades, a través do programa Máis Xuntas ofrecemos 207 obradoiros para federacións, fundacións en ánimo de lucro que teñan como obxectivo e ámbito de actuación a promoción das mulleres, tamén que se apoian ao seu desenvolvemento. Eu xa o dixen no pasado e volvo a repetilo. Un dos nosos obxectivos transversais é a promoción da igualdade, a eliminación da discriminación entre homes e mulleres e, por suposto, tamén a erradicación da violencia de xénero. Entendemos que, e temos claro, que a formación, a través de programas como Máis Xuntas, é un instrumento clave para poder avanzar. E o segundo anuncio en igualdade. Eu creo que non hai semana na que dun xeito ou doutro falemos de deporte. O deporte para nós é estratégico. Onte mesmo asistín ao adestramento do Celta Zorca de Vigo, un dos baluartes do baloncesto femenino da provincia que milita na máxima categoría. A semana pasada recibín aquí o apoio Pescamar de fútbol sala, como que un dos últimos éxitos foi ser subcampeóns da Supercopa de España. O demostramos co impulso que lle demos ao feito de que cheguen seleccións femeninas de diversas disciplinas deportivas. Foi o fútbol cando veu a Pasarón. Agora sabedes que vimos de chegar a un acordo coa Federación de Balonmano para que este tamén a selección femenina de balonmano. Por iso que nós vemos o deporte femenino como o que pode ser tamén un motor da igualdade. Así que hoxe quero avanzarlles que a Diputación acollerá nas súas instalacións de Príncipe Felipe a final da Copa de Galicia de fútbol sala femenino, entre precisamente o Poio Pescamar e outro referente do noso deporte na nosa provincia, o Marín Futsal. O partido será o 28 de marzo, o xoves santo, ás 12 da mañán, e será retransmitido pola segunda canle de Televisión de Galicia, e, sin lugar a dúbida, estou convencido que será unha festa do fútbol sala e tamén do deporte feminino. E xa para rematar, pois quero informarvos que imos a remitir ao Concello de Vigo un protocolo de colaboración para contribuir a ese obxectivo común que todos estamos a perseguir, e que é que Balaídos sexa sede do Mundial de Fútbol de 2030. Unha semana despois de
reiterar esa vontade da Diputación de apoiar a candidatura tamén no eido económico. Neste texto, neste protocolo de colaboración, propoñemos recalcar o compromiso para que Vigo poida cumprir as exixencias da FIFA, establecer un marco de colaboración institucional entre todas as administracións participantes fluida e regulamentada e reflectir a obriga do Concello de remitir toda a documentación imprescindible sobre as reformas adicionais precisas. Entramos en momentos importantes para decidir o futuro da candidatura e, desde logo, que desde a Diputación queremos que todo o que estea na nosa man o vamos a facer para que Vigo sexa sede do Mundial de Fútbol de 2030 e que en isto agardamos que todos estean á altura deste reto. Eu, pola miña parte, era o que tiña que trasladarvos nesta rolda de prensa posterior á celebración da Xunta de Goberno. Non sei se hai algunha pregunta. Non? Bueno, pois, oye, moitísimas grazas e teñan un bo día.